A despensa. A señora fixo renxer a chave da despensa e moi amudiño foi pondo riba da grande arca do pasadizo a botella mellada de aguardente, o vaso, unha metade de pan de centeo misturado con millo. Pasando a revista as cousas da despensa, comenteuse de que todo estaba no seu lugar. Os pernís de abrigo. Sí, levou todo. Como é tan deixado, de fixo lle roubarán a fermosa bufanda tecida. Levou tamén as botellas de tostado e a do licor café. Unha longa raiola de sol figura creste a soedade do despachiño. Este era un dos lugares favoritos do escritor. Aquí acostumaba descansar cando o tempo lle permitía. E aquí foi, segundo contou el mesmo, onde leu os primeiros libros. Os amplos horizontes que se ven desde a solaina espertaban no xeógrafo que era Otero, o desexo de descubrir o que vía. Moitas son as persoas que o lembran enumerando as poboacións e elevacións montañosas que se poden ver desde aquí nun día claro. San Trocado, Unxín, a Serra Martiñá, a Maganela, Maside, o Carballiño. Ramón Otero Pedrallo concibía a paisaxe como un ben colectivo. Era, segundo él, un elemento extremadamente importante do patrimonio identitario galego. Asociados a solaina, apareceran frecuentemente nos textos oterianos a pedra do país con que está construída e os liques, orcelos, que a recobren. Ambos dan conta dunha singularidade propia, a existencia dunha fermosa pedra granítica galega e o predominio do clima húmedo que caracteriza nosa terra. A solaina é bella e nobre, traballada de un xeito decorativo, finamente coloreada polos orcelos. Unha hedra rude pola parede, como está o abrigo, anuncia trediño a primavera, uns gromos de verde neno que non parece sufrir o sofro das marzadas. No outono as grandes follas dun verde de metal antigo, como a bronce fenicio, volvense sanguentas, para mirar o enterro diario do sol. Logo as mans fantásticas dos ventos vanas arrincando, esparexéndoas sobre os mirtos do xardín. Dende a solaina vese un grande anaco do chan galego, horizonte aberto, equilibrado, graduado en desenrolos sucesivos dos máis variados temas da paisaxe. Os ollos buscan a erguida serenidade das cumes. A dereita, a Serra Martiñá, en figura de meda ben plantada e ben rematada, ten o saudoso prestixio do norte.